Bueno, acabo de quedar flipada. ¿Y quién te abrió para subir al ascensor? Pues la chica de abajo. Bueno, porque tengo una discapacidad, ¿eh? No digo más. Voy a ir con un cartel de protesta la próxima vez. Bueno, empezamos cando digades. Xa? Veña, pois xa. Bo día. Bueno, por fin, segunda feira Pontevirra. Digo por fin porque fai un minuto estaba falando con Esteban, que é un dos organizadores, Esteban Loureiro. Claro, dicíame que pensaba que nunca máis poderíamos facer esta feira. Levamos case todo o ano suspendendo e aplazando esta feira, pois, como imaginades, por as medidas restrictivas da COVID, e as medidas sanitarias. Ben, parece que a cousa repunta e que por fin podemos xa inaugurar esta segunda feira, esta Pontevirra. Eso sí, quero recalcar que vai ser na Praza da Ferrería este ano, o que permite que as medidas sanitarias de control de aforo, entradas, saídas, etcétera, pois sean como deben ser, non? As medidas sanitarias que se exixen. 70 tipos de cerveza artexá. Aí é nada, cuidado, que 70 tipos son moito tipo de cervexa. Mayoritariamente vai haber stands de produtores galegos, tamén da cidade, de Pontevedra, como en Asa, pero tamén hai de outros puntos de España, non solamente de Galicia, tamén hai algunha firma de Madrid e de Toledo. Bueno, despois deixaré que Esteban, de alguna maneira os especifique un pouco máis, que coñece mellor que nadie cales son os stands e cales son as marcas que van a estar. Como fixemos na primeira feria, vai a ser moito máis que unha feria dedicada solamente á cervexa artesanal. Tamén va a haber food trucks, tamén haberá xogos populares para que estén os nenos, insisto, coas medidas sanitarias pertinentes, moi controlado, e tamén hará haber algún espazo cultural diferente que podedes preguntarlle despois a Esteban tamén, non? Va a ser un fin de semana de moitos eventos, porque ao mesmo tempo vamos ter tamén a peregrina ou a Boa Fest, non? Así que, nese sentido, dende esta Concellería estamos contentos porque vai a ser un fin de semana na que fundamentalmente va a haber moita sinerxia entre todos os sectores, non? Sectores, insisto, unha vez máis, cada vez que fan unha presentación, sectores que foron moi golpeados durante a pandemia e que por fin empezan a sacar a cabeza e poden traballar. Nestes últimos meses, Esteban casi rogábame, por favor, en canto se poidera, porque os distribuidores de cervexa pois o necesitaban, non? Necesitan este tipo de ferias. Xa non movemos máis a fecha, porque as próximas fechas ten tamén noutras cidades. Sen máis pola miña parte, deixo-vos con Esteban, que os explique, que os diga así un pouco máis con precisión todos os stands e as cervexas que vai haber, que ademais non o dixen, do día 16 ao 19, é dicir, comeza o xoves, horario de 6, ese xoves que se monta, horario de 6 da tarde ás 12, e o día seguinte comeza ás 12, e despois pola tarde, menos o último día que é de 12 a 11 ininterrumpido, domingo 19, de acordo? Deixo-vos con Esteban. Hola, boas. Pois o primeiro, nada, dar as grazas a Gloria por a confianza e por todos os líos que hemos tido por temas do COVID, cambios de datas, para adelante e para atrás. Non foi este ano, levamos dous aí para diante, cunha cousa e outra, e non se podía facer. Nada, ao final, pois, por fin, estamos moi agradecidos, porque a verdad que o sector o precisa. Vou vos explicar un poquinho as cervezas que veñen ao festival, vale? Pois a mayoritaria son daqui da provincia de Pontevedra, Luís de Meiga, que é a cerveza local, ven unha cerveza que se chama de Guan, que é de Sanxenxo, Irmãos de Lei, que é de Vigo, Menduíña de Cangas, Atlántica de Vigo, Trisquel de Nigrán, Nós, que é moi famosa, que é de Vigo, ven Ale, que é de Coruña, Bubera de Lugo, e logo veñen Gou, San Nicasio e de Guan, que son de Madrid, e a Sagra, que é de Toledo. Estas son as cervezas participantes, é un formato máis pequeno, hai 4 fábricas menos que o ano anterior, pero, vamos, intentamos que este ano, como as vendas son máis pequenas, pois intentamos que todo o mundo que veña que traballe, porque a verdad que fai falta. Polo tema da seguridade do COVID, que é o máis importante, eu creo, pois nada, entrada e saída diferenciadas, vai haber un aforo limitado, temos control de rexistro de clientes á entrada,
gel na entrada e na saída. Temos 2 persoas todo o tempo desinfectando as mesas. Levamos este ano cerca de 90 mesas para que todo o mundo que entre no aforo este sentado, para que non haya aglomeracións. Unha cousa mala que ten é que tivemos que quitar os concertos, porque se metemos concertos, pois xa había lío. Xa había líos, había aglomeracións, eso é o único que hemos quitado. O outro, pois temos xogos populares para os máis pequenos e facer unha feira pois que a xente veña, se divierta, paseo ben e, sobre todo, pois que traballemos a longo prazo, porque a verdad que xa van varias edicións, antes facía en Eco, Pontevedra é unha das plazas máis boas de toda Galicia, pois non só por cidades, senón pola clientela, hai moitísima cultura cerveceira e creemos que pode funcionar moi ben. Acompaña a climatoloxía e nada, pois a verdad que estamos desexando traballar. Non sei se tedes alguna pregunta. O aforo é para 550 persoas, sabe? O que pasa? Que a xente entra e sae, non sabemos canta xente pode vir. Fai 2 semanas estivemos en Lugo, na Horta do Seminario, dígoche que levamos 8 anos facendo Lugo. Foi o segundo ano máis bo, aínda co COVID, porque nós o contamos un pouco por o tema dos vasos e a entrada da xente. Como vai todo registrado, estivo espectacular. O sea, aínda con aforo limitado, a xente estivo esperando para entrar, xa ahora a xente está perdendo o medo e queremos que vai funcionar moi ben. Siempre tenemos el curso de elaboración de cerveza artesanal. Este año estoy pendiente que me digan hoy a la tarde que puede que también hagamos, que es la primera vez, una charla sobre el lúpulo, porque tenemos un compañero que participa, que tiene un cultivo de lúpulo y seguramente venga a darnos una charla. Es darle un poquito, no solo comer y beber, sino siempre darle un poquito más, algo que culturice a la gente, porque sí que es verdad que cuando empezamos a venir a ese tipo de festivales, la gente venía y te pedía la rubia, la que se parezca a la industrial. Ahora no, la gente ya llega y te pide, pues eso, una stout, una porter, una IPA. La gente ya empieza a culturizarse y toda la gente, pues todo lo que queremos cultura es mejor para nuestro sector. Para o sábado. Pero vamos, que hoxe xa anunciaríamos nas redes sociais, vale? O sea, para que estamos esperando facer esta presentación para empezar a dar caña nas redes. Moitas grazas a todos.